Ola, señoras e señores, son as 6:19 minutos da tarde, sí. Estamos un pouquiño máis cedo hoxe, pero aquí estamos os do Voltas co Prato cociñando como sempre en directo na televisión de Galicia. Por que, diredes vos? Por que? Porque nos gusta. Tamén porque non temos nada mellor que facer na vida, pero bueno, gústanos, así que por favor, seguídenos en @Voltas co Prato e diredes vos, por que? Está sempre cañotas co do @Voltas co Prato. Pois porque temos un super sorteo dun super cocido e atención, porque mañá no Voltas co Prato saberemos quen é o gañador ou gañadora dese super cocido, Así que, por favor, participade todos e todas os que poidades, que nós estamos encantadísimos e encantadísimas de repartir kilos de carne, de verduras e de patacas. En calquera caso, imos chamar aos nosos cociñeiros do día de hoxe que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. E aquí están os donos dos fogóns do Voltas co Prato. Buah, que pasada, Xulio? Buah, xa che digo. Como te sintes? Buah, pois propietarios, se somos os donos. Se somos os donos. Bueno, ser propietario hoxe en día é un mérito, Sí. É un mérito. Pois é o que me faltaba unha hipoteca da cociña tamén. Estaría ben, verdad? Sí. Sí, sí. E Lucía, vos sabedes que tamén é propietaria, polo menos dun can. Bueno, e nin tanto, porque é máis a miña irmá que meu. Son tías, son a tía do can. O sea, ti solo financias o can. No, non do can non pago nada. Non pago, ni siquiera mando intención. Pouca cousa, pouca cousa. Para darlle paseos. Eso sí. Mantelo en forma. Bueno, doulle de comer ás veces. Sí. Que sabes como come, flipas. Ten que comer moito, si algo me Non estás che digo, contado. non che digo. Bueno, señoras e señores, imos cociñar. Atención ao que nos trae Mercedes de Ourense. Hola, son Mercedes, son de Ourense. Como cociñeira moito tempo. Agora levo un ano jubilada. Bueno, a menestra de verduras, por favor, que verduriñas todas. Xudías, zanahorias, coles, o que teña. Pimientos, cebola ou panceta. E por botar un refritinho. E ala, a ver estes cociñeiros que me dan outras recetas a fela de outra forma. Mándolle un saludo a Julio Vázquez, o Mato, iso, perdón, e a Begoña Vázquez, e a Lucía Vázquez. Son faz de programas, quero un libro. Un aplauso para Mercedes de Ourense, porque toda a familia Vázquez está aquí. O sea, todos somos Vázquez. Somos Cañotas Vázquez, Xulio Vázquez, bueno, ti si queres Lucía Vázquez, Begoña Vázquez, todos somos Vázquez aquí. Non pasa nada. Se Mercedes di que somos Vázquez, somos Vázquez. É así. Os Vázquez non temos cousa mala, No, a verdade é que non. Ademais, temos que mandar un saúdo moi especial, porque hoxe chamou un home. O quen anda aí, isto é certo, Se os tivestes vendo, chamou Xosé de Cedeira. Estou empacando Norvexa. Está empacando Norvexa, que igual agora non nos está vendo, porque non pode ver a TVG na súa casa. Non pode, debeu saltar algo da televisión polo temporal, non sabemos que pasou. O caso é que dixo que el non quería ver o luar, que el non quería ver o Land Rover, que el único que quería eran os 50 euros do Voltas co Prato. Así que vamos a mandar un mico, un aplauso enorme. Mándame os 50 euros. Mandaremos os 50 euros se chama algún día Xosé de Cedeira. Bueno, Mercedes pedía algo moi especial e Xulio Mato, que lle vai facer? Pois algo super especial. Bueno, home, cando ti dices especial... Pois sí, porque Mercedes pedía verdura. Ajá. E a min xa sabes que me encanta a verdura. Ajá. Eso lo sabes, digo yo agora. Vale, non, non sabía. Neste caso vou facer un prato que fixen moito durante a miña estancia en Pamplona, que é un panaché de verduras. Un panaché de verduras. Que é iso? Un panaché de verduras son as verduras cocidas á inglesa, o sea, por separado, e despois xuntámolas todas e botámoslle un aceitillo cru. No, Pero... No, espera, equivocaste. Unhas verduras tristes. No. Porque son cocidas e que con aceite. No, triste é o que non só sabe comer churrasco, eso é triste. Vale. Hai que comer de todo. Vale, perfecto. Entón, Eu para cando transformalo... como churrasco son moi feliz, Eu tamén, pero non podes comer churrasco todos os días. Vale. Que a mí me flipa o churrasco. É que estou vendo a xente na casa marchando a TVG 2, No, espera un pouco. O internacional pola tua culpa. Pero eso despois das 12. Ten cuidado, Escoita, deixame acabar. Entón, temos panaché de verduras, temos menestra de verduras, vale? E o que vou facer é un híbrido, vou cocer as verduras como se fora para un panaché, pero despois voulle facer unha salsiña con xamón, con allo porro, para botarlle por riba e darlle un pouquiño de riqueza. Claro, e se me dá tempo, escaldo un par de ovos e... Algo de alegría, queres, non? Porque... Bueno, e agora ten que vender. Algo de alegría. Bueno, ai, aventuras coas verduras, no Voltas co Prato. Lucía Vázquez, que vas facer? Unha menestra aventureira tamén. Vamos facer con verduriñas así variadas unha menestra. Ímolas escaldar, despois ímolas saltear cun alliño e a coliflor ímola fritir rebozadiña. Vos sabedes que este programa trátase de que o vexa a xente. Sí.
O sea, quero dicir, nós vivimos de que nos vexen. Mola moito a menestra, porque ademais imos a facer unha salsa con todo o desperdicio de limpar as verduras e poñelas bonitas. Imos facer unha salsa brutal que vale pa carne, pa peixe e pa verduras. Mola moito un cocido. Bueno, tamén. Mola moito un churrasco. Mola moito o marisco. Ahora, a menestra, bueno... Mola moito o ácido úrico. Mola moito o colesterol. Vale. Señoras, señores, facemos verduras, facemos minestra, na volta co prato marchamos con Lucía Vázquez, veña, a ver que nos trae. Dalle aí. Mira, a toda máquina. Vou apertar de aquí o aceite que despois temos... Estou sorprendido. Mira que fermosura de verdura. Tu tes moitas, Piches. Fixos verdes, Temos brócoli... coliflor, temos brócoli, champiñóns, temos unhas almejas. xudías que partimos ao medio, Moi ben. temos unhas zanahoriñas que mira que bonitiñas as deixamos. Sí, bueno... Escaldamos. Vale, escaldamos todo. Entón vai todo ao mesmo tempo, non hai que botar Escaldamos nada. todo. Mira, Vale. é verdad que cada verdura ten un tempo de cocción diferente. Bueno, isto verduras moi do país, verduras moi das que hai en todas as casas. Exacto. Non, porque en todas as casas de Galicia atopamos disto. Que dis, ó? Que xa sei por onde vas. Que... Aquí te espero. Vale. Ah, é porque ten alcachofa, É que a alcachofa É por aquí- alcachofa. Pero que é iso? Alcachofa, unha das raíñas da horta. De onde? Da horta. De onde? Da horta. De aquí? De onde sea. De aquí non creo, Bueno, que pouca Bueno, calle, que sigo con pouca calle Lucía, que é ten. máis interesante o que me está contando Lucía. Que pouca calle ten. A ver, Luchi, dime. Mira, vamos, aos champis non os imos saltear. Ah, vale. O sea, non os imos escaldar, Vale, os porque os saltear. imos saltear Vale. directamente. Espera. Esta verduriña, Por aquí, ó, non deixes cousiñas. tes razón, Ai. cando tes razón hai que darche, que non é miúdo. Entón, agora, damoslle 2 minutiños de fervor, nada máis. E despois cortas a E cocción. despois cortamos a cocción e despois botámonos xa directamente a saltear. Vale. Os champis, que xa lles imos ir dando caña. Perfecto. Bueno, a xente da casa que nos chame 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar se nos estades vendo e se non, como Xosé de Cedeira, tamén nos podedes chamar para preguntar o que queirades. Queredes dicir algo ao respecto destas receitas de hoxe? Tedes todo o meu permiso. Así que chamade ao Voltas co Prato e recordade que repartimos cartiños. 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión das verduras e das menestras. A ver, que vas fazer que teño que marchar? Pois mira, vou poñer xa isto o lume para que vaya que lle temperatura. Ajá. Que o aceite no que despois vamos a rebozar e vamos a fritir nese aceite a coliflor, porque así imos ter unhas verduras que van salteadas e unhas verduriñas Van fritidas. que van fritidas e rebozadas. E facemos que sexa un pouco máis divertido. Para que teña un pouco de chiste. Claro, un pouco de gracia, non? Vale, pois queda preparando aí todos os champis que os vais saltear aquí. Nos marchamos con Xulio, o home das alcachofas. Man. Isto é o paraíso na terra. Acabas de dicir que iso que hai en todas as hortas, No, eu dixen que te vía vir. Eu creo que Dixen non que te vi vía unha vir. horta en Galicia con Dixen que- alcachofa. Eu penso que ti pouca horta. Ou moi viste. poucas. Pouca horta viste. Moi poucas. Están Bueno. dicindo as señoras no público aos señores, sí, pero... que sí? Ves? Pero non é moi habitual. Pouca horta veo este, Dinlle, Bueno. dinlle que sí, porque Mira, é ele. é boa po fígado. É boa para o fígado. Dame tres. É boa pa digestión. Vale. É boa pa un montón de cousas. Entón, Vale, moi mira, ben. hai que poñer uns guantes para limpala sempre porque senón tiren os dedos de negro, vale? Entón, mira. Ai, sí? Sí, Non moito, sabía. moito. E aparte que se oxida moi rápido. Entón, aquí teño auga con limón. Vale? Pero Se- por que? Agua con limón para qué? Para que non se oxide. Vale. Para que non Eso, se a mí oxide. explícame... Claro, a ti teño que explicar Ti todo. explícame como se foras tonto. Pues, exactamente. Claro. Exactamente. Como se foras, No, es como se fora. Mira, Non que e o ahora, sexa. cun coitelo vamos a ir pelando o tallo, vale? Vale, isto é importante porque non se pela como moitas Eso é. Bueno, este é a flor, vale? Este é a flor da planta. da alcachofa, que é o que se come, non? Que é o que se come. Vale. Mira, e todo isto podémolo guardar e facer unha infusión. É bo para axudar nas dietas de adelgazamiento. É bo para axudar, de verdad. Por qué? Porque ten moita fibra e axúdanos a ir ao baño. E se vas ao Sabe de baño... todo, sí. Ou podemos, como se fai sempre en Galicia, coller estes restos a darllos ao porco, Tamén, que tamén. é moito millor. Tamén. E un xamón. Eso que o porco non interesa moito co delgado. Un xamón co sabor a alcachofa. Sí, isto é que se unha maravilla. Unha maravilla. Mira, Vale. quitámoslle as follas de dentro e aquí temos o que é o corazón da alcachofa. Vale, que é o que se come, non? Que o que facemos é, como son bastante hermosas, mira que fermosas están, Sí, vámolas a abrir pola mitad Ah, e para evitar que se nos oxiden, porque isto enseguida oscurece, temos aquí Metémolas con auga, limón. limón e metémolas aquí. vale. Vale. Que máis verduras tes? Porque a Mira, xente viu a aquí alcachofa, teño- pero o aquí resto teño non. un poquinho de coliflor, que son as flores da coliflor tamén, que Vai, xa vai. levan un par de minutos fervendo, entón Están agora riquísimas, por vamos a certo. botar o brécol tamén.
Porque o brócoli sempre se mete un pelín máis tarde, Un pelín non? despois que a alcachofa. Oi, que a alcachofa, Sí, que o coliflor. Vale. Vale. Queres que che limpe outro, xa che chegou a A explicación? min quedoume claro. Non sei se queres limparte outra. Limpamos outra. Limpamos outra porque si chamamos a convidada. Vale, veña, que veña, despois che digo como a cocemos, vale? Exactamente. Imos chamar a convidada do día de hoxe que pase, por favor, Mercedes de Ourense. Un aplauso para ela. Hola, Mercedes. Arrímate aquí adiante con Xulio Mato. Hola, Mercedes, benvida. Hola, Julio. Mercedes, temos dúas minestras. Unha con alcachofa, que é a de Xulio Mato, e outra sin alcachofa, que é a de Lucía Vázquez. Vale? Entón, que tal te levas ca alcachofa? Moi ben. Ben? Moi ben, Merchi. Moi mal, cañatas. Eu que as verduras levamos ben. Vale. Lévase ben coas alcachofas. Xulio, contalle como vas alcachofas as son super ricas. alcachofas e o resto de verduras. Mira, ahora estas van a poñer a cocer. Ahora vou cocer toda a verdura, vale? En blanco. O sea, en blanco quere decir en auga con un poquinho de sal. Aquela non ten sal, botámoslle un poquinho xa. Ajá. Vale? O que vamos a facer ahora é, esta xa vai ir directamente pa aí. Porque es puxo un pouco de agua con limón Poñémolas porque en non se agua con limón, oxida. según vamos limpando para que non se nos oxiden, vale? E tapadas cun trapo para que non lle entre o aire é o que oxida. Vale. Entón agora, vamos botando xa as alcachofas na auga. Ten que estar fervendo, vale? Botámolas. E o que temos que facer agora, para evitar que se nos poñan negras, vamos a poñer algo encima, podemos poñer un plato, un testo máis pequeno. Eu neste caso teño aquí un escurridor ou un cocedeiro de vapor, que tamén nos sirve. Porque non poden estar flotando, Claro, para que non ten que estar floten, afundidas. entón, con isto, afundímolas na auga. Atención ao truco, Vale. Oye o dato de Xulio Mato. Necesitamos afundir as alcachofas. Como? Claro, teñen que estar cubertas de agua durante a cocción. Como? Cun Para evitar coador. que se nos oxiden. Cun coador, xa está, mirad o truco. Un coador, xa. Mergulladas, non? Afundidas, mergulladas, man. Mira, é o único que me falta por botar, como son flores e se nos van a cociñar moi rápido, tampouco quero que se pasen de cocción, aquí vamos a botar tamén unhos trigueiros, unhos espárragos verdes. Podemos utilizar os verdes ou os blancos, vale? Que tal te levas con eles? Ben. Ben. Moi ben. Dá gusto De contigo. momento parece que vai. De momento parece que vai ben Xulio Mato con Mercedes. E con isto xa teño a base do meu panaché. Panaché. Isto vai tardar 15 minutos en cocer, isto en 3-4 minutos xa vamos a ter. Moi ben, vamos con Lucía Vázquez, veña. Arrímate aí a Lucía, por favor. Hola, Lucía. Moi É que Lucía boas. por aquí. É que Lucía nos conte como é a túa menestra triste. Non é triste. Bueno, Pois alégrate mira, un pouco. Escaldei aquí unhas verduriñas. Tiñamos espárragos trigueiros, un pouco de brécol, un pouco de coliflor, uns champiñonciños e unha cenoria. Moi ben. Moi ben. Entón, Imos saltear todo, excepto a coliflor. Pese, é que unha vez que o pas pola tixola xa cheira distinto. Xa non é como cando coces, que é como... Cando pas pola tixola aí cun alliño xa está. Xa verás, coa Verdad? coliflor rebozada, a verdad que colle outro aire. É verdade, que é certo, isto non xo dixemos. Porque- Ela vai rebozar a coliflor. Claro, todo cocido, pois E vai podes derretir. dicir, bueno, pois é un pouco monótono. Pero É se moi facemos curiosa a así, receita de hoxe, pero é moi depurativa tamén. Home, sí. Para quen lle faga falta depurar nesta costa de Xaneiro, É é moi rico, depurativa. saludable. E non tires Ui. todo por fora, Lucía. Porque viñeron de poñer nervios. Aí vai. E vas de botar xamón. Un pouquiño de sal. Despois imos a botar un pouquiño de xamón, sí. Vale. Que é opcional, se que non queda xamón, non ten por que bozalo. E agora, mira, nesta auga que temos aquí, isto é o resto de limpar as verduras. Ves que as verduriñas cortámolas así, Espera. en pequeno. Iso é o que tiraríamos para o lixo ou para os animais. Exacto. E ti que fixetes con iso? Eu metino no forno. Vale. A forno forte, a 200-220. E deixeino ali 40 minutos. Para que se queimase. Sí, non está que ainda podía estar un pouquiño máis Enseña, torradinho. mira, está de lo vendo. E aquí que podedes meter? Aquí metedes o típico medio tomate que quedou na nevera, ou unha zanahoria que xa se está ablandando, o que queda no fondo, todo eso. Cortádelo en trozos, metédelo aquí e vamos facer unha salsa que nos vai sobrar desta receita para outra receita. Ostras, unha salsa con restos, Claro. E iso sí que... Exacto, isto está cheo de sabor, vai ter un punto umami que, como xa sabes, ese quinto sabor que contén todos os sabores. Ahora esta auga vai coller un color oscuro e vamos facer un caldo escuro con verduras. Bueno. Desgraciados. Parece que receitas... Está moi ben, a verdura. A xente da casa xa non pode marchar a TVG2, non. Porque na TVG1 sempre se cociñan cousas interesantes. É así, Mercedes, terme que dicir cal das dúas receitas levarías ti para a cidade das Burgas. Para min están ben as dúas, habrá que probalas. Iso é a frase máis bendita neste programa. É así.
Veña, vou te mandar a zona de sufridos, despois chamamos, vale? Moi ben. Un aplauso para Mercedes, que está connosco na Volta ao Prato da Televisión de Galicia, ben de Ourense. Bueno, é mellor que sexamos claros. Hoxe facemos minestra e seguro que moitos non estades para botar foguetes, pero iso ten que cambiar. Para empezar, convén lembrar que as verduras son importantes, e non o digo por dicir. Durante moitos séculos non se sabía nada das vitaminas, fibras ou sales minerais que achegan e non se lles daba valor ningún. E moitos caían como a moscas, sí, por non comelas. Pero agora, nesta era da información, xa todos sabemos que son fundamentais para a nosa dieta e ademais, e isto tamén pode sorprender, son unha delicia. E sí, escapar do verde xa non está de moda. O realmente moderno é coñecer os puntos de cocción, arrimarlle un pouco xamón, ovo, un chourizo, e quedar como un entendido das minestras, como a mí. Cal vos enche o ollo? A de Xulio? A de Lucía? Probade na casa e xa nos contaredes como sempre en @voltascoprato e recordade que hoxe é o último día para participar no noso sorteo. Por qué? Porque mañán, a estas horas, saberemos quen é o gañador ou gañadora dese macrococido do A Voltas co Prato. Xulio Mato non pode participar. É así? A que non? Ni os familiares de primeiro grado, tampouco. De segundo, terceiro, de segundo cuarto. xa. Segundo, terceiro, cuarto. Terceiro, sí. Ah, isto xa está cocido. Isto xa está cocido así con toquiño ao dente, vale? Vale. Coliflor, espárragos, brócoli. Eso é. Despois xa vou colocar un pouco máis por separado, vale? Para que teña cada un o seu espacio. E aquí ten unha tixola cun pouco de allo e as alcachofas, non? As alcachofas están tamén xa, mira, vouches ensinar. Vale. Aquí fixen un poquinho de maxia, Vale. Creo que vou facer unha pregunta de concurso relacionada ca túa receita. Sí? Sí. Medo me das. A min gústame. Mira que maravilla. Que verdura, señoras e señores, con nome dunha famosa dieta, emprega Xulio Mato? Será a alcachofa, digo eu. Non sei. Non sei. Ti crees que sí? Eu creo que sí. De feito é. Ten nome de dieta, a dieta da... A dieta da alcachofa. Pois aí está. 664-483-419, chamade a Voltas co Prato, 50 euriños en xogo, queremos dar, Estamos a 28, hai que repartir cartos porque xa remata o mes. Claro. É mellor cobrar antes de que acabe que unha vez empece. Bueno, mentras se cobre. Mira, Tan redondo. allo e allo porro, vale? Moi ben. Vámonos refogar así un pouquiño e aquí vamos a botar outra cousa que seguro que tamén me dis algo, que son estas Habitat Baby que veñen en conserva. Aí vai. Vale. Fabas baby, que veñen sendo fabas bebé. Moi ben. Tenras. Moi ben. Sí, pero Fabas chamase baby. tenras. Entón o que facemos é vámonos a engadir para fritilas un pouquiño, que estas xa veñen fritas, pero para fritilas un pouquiño con este allo porro e con este allo. Moito che gustan as conservas, Moito me gusta as conservas boas. Ti nun holocausto nuclear, Sí? ti sobrevives. Bueno, faltame un búnker. Nun búnker con todo latas destas, Sí, pero mira que ben a recenden. monta unha estrella Michelin. Nun búnker, Xulio. Isto é o noso refrito. E aquí vamos a refogar tamén un poquinho de xamón. Vale. Vale, porque está ben cuidarse, pero, bueno, con alegría. Sí, porque isto todo é moi sano. O sea, Claro, no, todo é moi sano. O xamón tamén é sano. Sobre todo se é da casa. Sí. Oh. Bueno, Ti imagínate que este é o xamón que se alimentou dos restos das alcachofas. Vale. vámonos deixar aquí Vale. cortando o xamón, porque os dous lle meten xamón. Imos ver o xamón de Lucía. Veña. Ven, vamos. Xamón. O xamón xa está aquí, o de Lucía. E atención, hai xamón e hai coliflor rebozado. Vamos alá. Pasámosla por un pouquiño de fariña e Ajá. agora por un oviño. Ostras, e vai a fritir así, venga, pa un dentro. reborzado clásico de toda a vida. Hai que dar caña a ese aceite, Si hai que dar. Ese aceite... Está dá todo. llove, o bust. Dalle boost, aquí. Sí, aí está, ahora sí. A ver. Sí. Claro, aquí faz un pouco de trampa, non? Trampa O porque... sea, é unha trampa de sabor, porque no medio dunha minestra metes unha coliflor rebozada. Pois mira, ao mellor equivócome exactamente co de onde, pero creo que é típico da menestra segoviana. En serio? Sí, Se hai algún segoviano ou segoviana chame. que estea vendo a Voltas co Prato, por favor, que nos chame Isto quere máis temperatura. e nos confirme isto, Si iso quere máis temperatura, sí? Sí. É a cociña en directo. Xa nos deu un pouco de problema antes esta vitro. Ah, sí? E creo que pode ser o segundo día consecutivo. Entón non é culpa miña. Bueno, quedo Non. máis tranquila. Pero estaría moi ben que teveses problemas hoxe. Gustaría, me disfrutaría. Pero como eres tan malino. Tes un cazo aí que eu entendo que eso é a salsa, non? Mira, este cazo é, sabes que antes botamos Sí. a verdura sobre a auga de escaldar? Correcto. Moi ben, pois este é o color que quedou, sacamos a Verás. verdura,
Pero que doi un color moi oscuro, non? Pero sabiches que cando raspábamos da... Sí. Igual era porque estaba todo, como estaba todo Claro, un pouco queimado, non? exacto, está todo queimado, entón aquí hai uns sabores moi potentes, umamis, así, con puntiños complejos Umamis. moi interesantes. Recordade esa palabra, porque é a palabra do ano no sector da cociña. É queimado en Umami. japonés. No, E agora vas a botar mel. voulle botar mel, mira. A ver, ese caldo queimado botaslle mel. O caldo non está queimado, Bueno. cañote. Non confundas a xente, que eres un divulgador. Pois vale, vou non dicir Famoso no correctamente. mundo entero. Vou non dicir correctamente. Caldo de verdura queimada. Torradilla. Torre. Botamos o mel. A ver, E botamos habitual o- non é creativo, é creativo. O zume dunha laranxa, Moi ben. pode ser laranxa, pode ser limón, pode ser un pouquiño de vinagre, vale? É que me estou imaginando a xente na casa. Agora mesmo que nos teñen nunha alta estima, hai que dicirlo, teñenos nunha alta estima, e de repente están vendo a unha paisana de Ribeira facer un caldo con verduras queimadas, botarlle mel e botarlle laranxa. Biches, han de estar alucinando. Eu teño unha casa que Vai pagar, quedar Lucía. boísimo. Teño unha casa que pagar, En serio. Pois eu son autónoma en plena Costa del Xaneiro, así que a mí non me Por fales. eso faz estas cosas. Non me fales deste asunto. Veña, vamos a falar con xente de Pontevedra. Xión, que tal? Boa tarde. Hola. Hola, Ui. Xión, estás aí? Estás aí? estou. Sí, vale. Vou con Xulio Mato, que a pregunta é del. Vale, arrímame aquí a don Xulio. A ver, Hola, como Xión. estás? Como te encontras? Ben. Moi ben, gústanos, eso gústanos. Veña, por 50 euriños quero que me digas como se chama a verdura que ten nome de dieta que utiliza hoxe Xulio Mato. Cachofa. Moi ben, 50 euros que marchan para Pontevedra. Para Xión, dadelle un aplauso, por favor, a Xión. Aí está. Aquí. Dá un aplauso. Mira, Bueno, Xión, un bico moi grande, moitas grazas por chamar, vale? Xa marchou. chao, Xión. Dixo, ben. No estou aquí. Veña, felicidades, parabéns. Igualmente. Chao. Mira, Que vas facer agora? refrito de allo, allo porro, Moi ben. habitas e xamón, vale? Mira, vamos a botar unha culler de fariña. Para qué? Queres que che Un diga? pouquiño para facer unha veluté. Eu iba a dicir para espesar. Para espesar, sí, pero vamos a facer unha veluté. Moi Mira, ben. temos a fariña, Pero acordadevos de cociñar ben a fariña. hai que cociñala sempre, Moi ben. e cando teña unha fermosa, Cor dourada, vamos a botar o caldo de cocer esta maravilla da horta, que é a alcachofa. Eso. Para botar o caldo de O alcachofa. caldo de alcachofa, que lle vai dar un sabor super rico. E dixetes que ibas a utilizar ovos, pero... Ahora mismo, teño aquí auga fervendo, Vale. e vamos a escalfar aí un par de ovos tamén. Vale. E ahora isto é simplemente que nos faga unha salsa lixeiriña. Vamos xogando ca cantidade de auga para que nos quede unha salsiña para napar toda esta verdura. Moi ben, Moi ben, don Xulio Mato. Xa verás como che vai gustar. Se despois vai che gustar. O que pasa é que é un repugnante. A ver, sei que me vai gustar porque un le ben, Home, claro. ten aspecto de que vai saber moi ben. Claro. Bueno, E aí xa temos eu a sei que ao fervendo. final sabes facer as cousas, ainda que parece que non. Mira, en a auga de cocer a outra verdura, aí é onde vamos a escalfar os ovos. Vale, ovos escalfados a maiores. Ovos escalfados a maiores, Vamos moi a botar. ben. Mira que bonito va a quedar xa. Moi ben. Esta veluta ten un aspectazo. Mira, xa vamos a pagar xa. Isto... Porque a minestra... Isto cuidado. A minestra non é só verdura cocida. No. É unha verdura que ten moitísimo sabor. Moi ben, É un pois prato eu superrico. vou marchar falar co público de Voltas co Prato mentres escalfas os teus ovos. Imos con Mercedes de Ourense. Veña, Fala el requetón vegano. Ahora podería aplaudir a Mercedes tamén. A Mercedes. Gracias. A ver, Mercedes. Como estás? Como te encontras? Eu ben. Ben, sí. Tens ganas de probar as menestras? Hombre, Hombre, a estas horas has de ter fame, claro. estou sin comer. Que me dis? Que me dis, Mercedes? Hombre, Queresme dicir que eres a primeira persoa que ven sin comer a este programa? hello. En serio? Todas, Ai, todas. Dios mío. Está o programa Ai, sin Dios comer, mío. Ai, Dios mío, Estivo aquí. non me fajades sentir tan mal. Desde as 12 que salimos de Río de Pero mire, non vos preocupedes, porque estades vendo aí as dúas receitas. Igual probar non as probades, pero non teño fame. estades vendo aí. Ala, Lucía sacou xa a súa, bueno, non pasa nada. A ver, contanos, vendo o que estuveches vendo, ti tes así preferencia por algún? A min gustan as dúas. Habrá que probar. Muller prudente, vale por dous, non sería así. Vale por dous. Vou dicir por aí, hai que ir, probar, non? Vamos ir con Xulio Mato porque che vai chegar o momento de probar.
vale? Veña, tira aí, vamos con Xulio. Adiante, dámoslle un aplauso a Mercedes de Ourense. Ponte do outro lado, Xulio, por favor. Ai, ai. Ai, don Xulio Mato, que vai empratar e Pois tamén aquí vai estou. empratar Lucía, así que Mira. moito ollo ao piollo. Eso é, ollo. Moito ollo ao piollo. Aí tamén. Mira, Porque isto... a velute xa está, mira que pintaza ten. Estamos a platar comer. É que claro, estamos vendo como emplatan os dous aquí. E agora, en directo. Mira, mira, simplemente o que mira, facemos é botar Moi ben. por riba Ostras. toda esta salsiña. Gustou unha idea de veluté, ao final, Home, Xulio? claro, isto vai aporta un poquinho de proteína. E máis meterlle os ovos escalfados e todo vai estar ben, Eso ahora mismo van. Sí. Vamos a botar aquí un poquinho para que probe Merche tamén. Hola! Espectacular, agora sí que notase que o público ten fame e xa está alterando. Xa a xente do público xa... Non te metes co público. Sí, non me meto con eles. Vamos ver de Lucía, veña, arrímate aí a Lucía. Fai favor, a ver como estáis. A ver, Lucía. Aquí. Aquí. Mira como vai. Mira. Este é máis sano. pasada, Este é máis sano. Sí, este é máis sano, di. Este é máis sano. Oi, está precioso, E teño unha pregunta de concurso para a xente que está na casa. Atención, señoras e señores, que verdura rebozou Lucía? Lucía, A coliflor. a coliflor. 664-483419, chamade a voltas co prato. Que verdura rebozou Lucía? A coliflor. Pois aí está, por 50 euriños, está espectacular. Vamos a dar un super aplauso aos cociñeiros do Voltas co prato, que son maravillosos. Imos probar, veña. E agora sí que chegou o momento de Mercedes. Xa ten aquí o prato de Lucía, que é verdade que o prato quedoulle precioso. A presentación é o de Xulio tamén, os dous. Son espectaculares, así que cando queires, Mercedes, podes probar as dúas receitas que temos hoxe no Voltas co prato. Dúas minestras que non son moi habituais, así, Bueno, Non son hai moi que... habituais. Hai que innovar. Hai que darlle a volta, hai que darlle a volta. Veña, repartimos cartos, imos á Coruña. Jesús, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Bueno, estou moi estupendo desde aquí. Bueno, eso Mirando pa vos. pareceme ben, é o que tens que facer un día como hoxe. Eso é así. Veña, por 50 euriños, que verdura reboza Lucía? A coliflor. Moi ben, aí está, un aplauso. O noso querido, que leva 50 euriños para a Coruña. Un bico moi grande, vale, Jesús? Vale, gracias. Veña, ata loguiño. Chao. 50 euriños que marchan para a Coruña, para Jesús. E temos a Mercedes xa probando o segundo prato. Xa probou o de Lucía, non? Sí. Isto é a nivel, Recordade que temos un sorteo aberto, Claro que queima. Que nos queda en @voltas co prato 24 horas, menos de 24 horas para saber quen é o gañador ou gañadora dese super pack do cocido. Imos alá. Mercedes de Ourense, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o Voltas co prato das menestras? Este. Lucía Vázquez! Aí está! Cuatro verduras queimadas, Increíble, señores, nos marchamos. Que en 4 días, con máis receitas, no Voltas co prato, da Televisión de Galicia. Chao!